Empezámoslo a preparar e ahora mismo estamos a uns pouquiños metros da oficina do Peregrino, que acolle a todos aqueles que vemos que están chegando ahora a pé, en bicicleta, despois de percorrer os camiños que fan esa fermosa realidade que é o Camiño de Santiago. Certamente os datos estadísticas están xa superando o que foi xa, bueno, a cifra extraordinaria do ano pasado, que alcanzaron o medio millón de compostelas emitidas. E, polo tanto, este ano as cifras volven a falar de que o camiño sigue aí presente e con forza. Eu solamente gústame facer sempre unha chamada a todos a responsabilidade que temos desde o arzobispado e as administracións, pois, autonómicas e locais, que nos corresponda que cuidemos o camiño. Cando afirmo cuidar, é cuidar esa esencia do camiño, ese feito da peregrinación, esa realidade que eu creo que tamén fai humanidade o camiño humaniza, dende as súas raíces históricas, culturais cristiáns, pero creo que é un factor humanizador e eu creo que o camiño ademais axuda tamén a que as persoas descubran ese feito de o que é ter un compañeiro, compañeira de camiño, a experiencia dese camiñar a veces difícil, pero sabendo que tes alguén ao lado, e polo tanto creo que hai que apostar, e certamente, non cabe duda que ahora máis estamos neste momento en que son os meses máis fortes, prácticamente cara ata outubro e novembro haberá un fluxo importante, sendo como son vísperas dun ano santo 2027 que, se Deus quere, no 31 de decembro abrirase de novo a Porta Santa, e polo tanto eso vai ser tamén unha responsabilidade para todos nós de saber acoller, porque ao mesmo tempo que hai un peregrino, a mí gústame recordar esa hospitalidade que caracteriza durante o camiño cando un se achega a Santiago. Hoxe meta dos camiños, e falouse, e é certo que camiño de Europa, pero ahora mismo é un camiño universal. Pensade que por datos, despois dos propios nacionais españois, son os norteamericanos e aí están entre portugueses, italianos, alemanes, o sea, australianos, Nova Zelanda, Australia, encontraste peregrinos de todos os continentes que se achegan. Hoxe é un camiño universal e un camiño de humanización.